Seguíchesme, non me mintas. Non te seguín. Seguíchesme, sí. Por que o dis? Porque estaba a mirar para ti desde lonxe, non é o mesmo. Entón, que significa seguir para É ti? distinto. Estaba te espreitando. Ti non ve lo paranoico que estás? Paranoico, por mirar para ti. Estabas con outro tipo. Non ves como estás paranoico? Tampouco quería espreitar, era por darche unha sorpresa recollendo a saída. Oh, eras ti quen quería unha relación aberta. Por Albi, fai favor, memoria. estás a ter unha aventura co profesor da carallada de curso ese da crise contemporánea da sociedade occidental. Aspectos existenciais na literatura rusa, nin iso Que sabes. máis ten? Todo é onanismo mental. Por fin sacas un tema que coñeces ben a fondo. Ei, non me critique o onanismo, é un ser querido a darme prazer. Non temos aventura ningunha. Está casado e dime que son moi cuquiña. Cuquiña, e dalle, que tes 12 anos, e dalle coas palabras de cando eras nena. Que Cuquiña. máis dá? Que Agora máis só lle dá? falta dicirche que é escurriña, feitiña e tal. Daqui a nada estáche sobando o cu. Que manía lle fuches amarrar a David desde que che falei del. Como dis que se chama? David? Chamas así. Ah, pois é un nome bíblico. El como che chama, Betsabé? Albi. Albi, fuches tío que me dixo que prefería non ter un compromiso serio. Pensas que son parva? Discutímolo o mes pasado ou é que xa non te acordas? Xa cheguei. Ai, sí, que tal? Pois foi algo raro, pero como ela é tan riquiña, nin sequera me botei no diván, Albi. Quedei na cadeira. Faleille da miña familia, do que sentía polos homes e da relación que teño con meu irmán. E logo aumentou a envexa do pene, sabes que é? Son dos poucos homes que a padece, así que, claro, continúa, ti fala. Díxome que me sentía culpable polos impulsos que teño cara ao casamento e os fillos. Oh. E entón acordoume o día que cachei sen querer de nena a meus pais facendo o amor. Todo nunha hora nada máis. Arre, carai, eu levo indo 15 anos e nunca tanto como a ti falei. Despois faleille dun soño e chorei. Choraches? Eu non chorei nunca na vida, que maravilla. Xa. Eu láiome, sento no diván e Albi, láiome. no meu soño, Frank Sinatra ponme unha almofada diante da cara e tírame o alento. Sinatra? Si, quéreme esganar, non Xa, entendo. pois, máis claro auga, porque é cantante, e ti tamén, claro, todo cadra, querestes esganar a ti mesma, encaixa todo, é unha análise perfecta. Recordoume que o teu apelido significa cantante. E que pasa? Sí, ti, porque no soño parto as lentes a Sinatra. Sinatra levaba... Non amentaches nada das lentes, que me queres dicir, que te quero esganar eu? Ai, mira, Albi, se cadra será que son algo ruín, porque imagino a Sinatra a cantar cunha voz moi aguda. Que che dixo? Pois díxome que lle fora 5 veces por semana. Pero, mira, non me molesta nada seguir coas consultas. A pregunta é, melloraría a miña consorte? A túa consorte. A miña sorte. Dixeches consorte. Non, home, non. Dixen melloraría a miña sorte. Dixeches consorte, Sorte, consorte. dixen sorte. Dixo consorte. Vostedes oírono como a min, non estou chalado. Albi, despois expliqueille que me dá no nariz que non me tomas en serio. Por que pensas que son parva? Dalle con esa teima. Pensas iso porque te animei a meterte neses cursos para adultos, co enriquecedores que son. Seguro que coñeces unha chea de profesores. Os cursos para adultos non valen para nada. Os mestres son uns comediantes, non o ves? Impórtacheme ben pouco. David é un profesor maravilloso. David, Explícame non, dunha vez por que me estabas a seguir. Estábamos seguindo Terminouse aquí esta a relación. David. Punto Moi redondo. Moi ben, mellor. Eu non sei que fixen mal, pero parece mentira. Cando terminaría a paixón? Será culpa miña? Non é culpa de ninguén, a xente é así, o amor murcha. O amor murcha, que sentenza máis deprimente. Permítame unha pregunta, non marche. Cando se deita coa muller, precisan algún tipo de estimulante artificial como a marihuana? Nos usamos un ovo vibrador enorme. Un ovo vibrador enorme. A culpa xa é miña por irlle preguntar a un psicópata. Mi madriña. Vosotros, que parecedes moi felices, sodes parella? Somos. Sí, como facedes para aturarvos? Eu trago con todo, son superficial. Non penso nin digo cousas interesantes. Eu son exactamente igual. Ah, xa entendo. Moi interesante, por iso conxeniades tan ben. Xusto. Sí. En fin, grazas por falardes comigo. Coiro, mesmo de neno me prendía da muller que non era. Pero aí está o cuido. Cando miña nai me levou a ver Branca de Neve, os demais nenos chocheaban por ela, pero eu namoreime da madrasta.